Ola, hoxe estamos no barrio de Cingoi, estou aquí cun amigo de moitos anos, Alejandro Cortiñas, artista musical, especialista en marketing digital e afeccionado ao básquet como a min, que foi así como nos coñecemos. Xa sabedes que me gusta moito dar a coñecer persoas e proxectos interesantes e hoxe quería falar con Corti e preguntarlle primeiro pola súa trayectoria musical. Pois a miña trayectoria musical, xa che digo, empeza desde moi pequeno. Con 7 anos empecé compuse a miña primeira canción e de aí para adelante a música fixose algo importantísimo para min. A día de hoxe, pois teño 2 singles, que un é Gypsy Boy, outro é Crash. E aí estamos, cada día hai que darlle máis, a música é parte da miña vida e aí seguimos. E ves de tradición familiar, ademais. Ven de tradición familiar, sí. Primeiro foi o meu avó, o meu pai, e agora o meu tío actualmente que está aí no mundo da música como cantador flamenco. Bueno, Corti, agora quero preguntarte pola túa faceta como especialista en marketing digital. Sei que tes moita formación, estudaches varios ciclos no CIFP as Mercedes, tamén tiveches moita experiencia laboral e, ademais, o teu vínculo coa Fundación Secretariado Xitano, coa que xa tes vínculo de antes, pero tamén traballaches para eles. Quería preguntarte un pouco por todo iso. Sí, o meu vínculo ca Fundación Secretario Xitano pois empezou ya desde moi pequeno, co meu irmán, estamos os dous estudiando, nos ajudaron moitísimo, a verdade. É como unha familia ao final, xa a fundación. Tamén iso tive agora fai un ano, empecé a traballar con eles. Eu levei as redes da fundación de Lugo e a verdade é que aprendi moitísimo e hai moi bon ambiente de traballo ao final, é moi ben, estuvo moi ben, a verdade. Bueno, moitas grazas, Corti, por este vídeo, por esta entrevista. Animarvos a todos a seguir a Corti Time, a seguir os seus vídeos, que son moi interesantes, tanto musicais como de moitos temas. O importante é seguir a conta e apoiar un proxecto que ademais é de Lugo. Aí estamos, claro que sí.